O voceiro da plataforma Queremos Galego pedía unha reunión co novo conselleiro de Cultura, Lingua e Xuventude durante o seu discurso no Día das Letras Galegas. Marcos Maceira, ademais, denunciaba que o galego está a atravesar, unha situación de emerxencia. Falamos con el para saber se houbo ou non ese contacto coa Xunta e tamén se ve posible unha actualización do Plan Xeral de Normalización Lingüística que cumprirá 20 anos. Aínda que nós fixemos a solicitude, inmediatamente a toma de posesión do conselleiro, con as horas ou con poucos días de diferenza, non tivemos ninguna resposta. O lóxico é que cando se fan estes anuncios con tanta pompa ás veces arredor da lingua, é que sexa a propia consellería quen contacte, cando menos, coa principal entidade social de defensa da lingua, que é a Mesa para a Normalización Lingüística. E, desde logo, a situación da lingua galega, que é de emerxencia lingüística, precisa que se poñan todas as ferramentas para reverter a situación, porque nos entendemos que é posible reverter a situación da lingua galega, mas o que fai falta é vontade, e a vontade, en primeiro lugar, maniféstase diagnosticando cal é o problema e poñendo as solucións arriba da mesa. Nese sentido, existe un plan xeral de normalización da lingua galega que, a marxe de que xa cuestións que poidan ser actualizadas ou revisadas, non só debe ser unha guía de acción do Goberno, sino que se deben implementar as máis de 400 medidas que contempla este plan. A día de hoxe, tampouco están introducidas todas estas medidas. Por falta de interese na lingua, e moitas cuestións por complacencia con poderes alleos á realidade galega. Non hai outra explicación. O plan xeral, cando se comezou a aplicar o plan xeral do ano 2004, cando se comezou a aplicar con algúns pequenos pasos que se deron ao comezo, inmediatamente chegou no ano 2009 o goberno de Feixóo prácticamente as primeiras medidas que tomou Feixóo, que foi a eliminación dunha das probas que tiña que ser en galego no acceso á función pública e só eliminalo. A continuación veu o decreto de plurilingüismo, pero que despois noutros ámbitos tampouco houve avances. Só hai que ver cal a situación hoxe da programación infantil e juvenil na televisión pública. Ver, por exemplo, que no ámbito da xustiza aínda hoxe non hai programas informáticos fornecidos pola Xunta. Os programas informáticos na xustiza están fornecidos pola Xunta e non teñen opción en galego. O do ensino clama ao ceo, porque ademais hai unha proposta asinada polas principais organizacións sindicais, ademais que abarcan diferentes niveis do espectro ideolóxico tamén, polas asociacións de nais e pais, pola Mesa para a Normalización Lingüística, polos momentos de formación pedagóxica, que a Xunta aínda non só non atendeu, sino que no momento que se pediu unha comparecencia destas entidades na Comisión de Educación do Parlamento Galego, rexeitouse de plano esta posibilidade de comparecencia. Entón, parece que non hai vontade nin de coñecer a realidade, nin de modificala. Está claro que hai unha pirámide invertida, onde a poboación máis vella fala galego, ten un maior uso do galego, e a poboación máis nova non. Pero isto é unha situación que non é normal nunha lingua normalizada, vale a redundancia. Nas linguas normalizadas non hai esta ruptura xeracional, garántese unha transmisión xeracional e unha transmisión entre as diferentes capas, grupos e sectores da sociedade. No caso do galego, non. E isto ven motivado por moitas causas que están diagnosticadas precisamente neste plan xeral de normalización da lingua galega. Onde pode haber algún elemento positivo eu penso, e tamén se ven nas estadísticas, que na conciencia social sobre a situación e da necesidade de implicación individual e colectiva para modificar a situación. Pois o número de persoas que din que escriben sempre en galego aumenta. E outro dato positivo é
que veremos nos próximos estudos se se consolida ou non, é que por primeira vez no ano 2018 deixa de baixar o número de pais e nais que lle falan galego aos fillos. Pero claro, isto hai que desligalo da política da Xunta, non? O lecer, o audiovisual, todo o que está destinado á infancia e á mocidade é esmagadora en castelán. Os xogos e xoguetes dos nenos non hai presenza do galego a ningún nivel. E logo, por suposto, a escola cumpre o seu papel de desgaleguización, tanto no que ten a ver co decreto de plurilingüismo como todo o que xira mesmo os materiais didácticos. A ausencia de galego é clamorosa. En Edisgal hai materias que se poderían impartir en galego e non se pode facer porque os materiais didácticos de Edisgal non o permiten. Claro, esta realidade a realidade que vimos día a día, os pais e nais que queremos criar os fillos en galego, e que facemos esforzo ademais de facelo e que parece que esa tendencia aumenta. E sobre a escrita, cando nas notarías no 99% non dan ni siquiera opción de facer documentos que tes dereito en galego. Cando seguros de todo tipo se negan tamén en galego, a pesar de que o artigo 10 da Lei de Contratos de Seguros di moi claramente que se poden que hai que empregar a lingua que solicita a persoa que solicita o seguro. Cando aos documentos administrativos aínda hai unha ausencia en moitas administracións de formularios de calquera tipo en galego. Cando a Administración Xeral do Estado segue a rexeitar documentos mesmo públicos oficiais en galego, como títulos académicos, non? Entón, claro, indica unha vontade a escrita moi forte de reverter a situación do galego. Pero, claro, non hai correspondencia pública polo outro lado. Mesmo, como dicía, en cuestións que estaban contempladas no plan e que están acordadas por unanimidade, pero levamos 20 anos de unanimidade sen que, onde non só nos avanzou, senón que en moitos casos se retrocedeu, non? Existe unha sociedade galega que está viva e que loita pola súa lingua. O problema é que isto fai a marxe dunha presenza institucional ou dunha administración que garanta mesmo o cumprimento da lei, non? Entón, o problema é que é unha sociedade que actúa en solitario, cos seus medios, que moitas veces son escasos, con moitas dificultades, mas que mantivo nos 40 anos ou nos máis de 40 anos de autonomía unha actitude constante de colocar, de situar o galego naqueles espazos onde estaba excluído. Faría falta cumprir os grandes pactos nacionais ao redor da lingua, e o principal pacto nacional sobre a lingua é o Plan Xeral de Normalización da Lingua Galega, que é do ano 2004, que fará aproximadamente 20 anos. Aí hai unha diagnose sobre a situación que no fundamental non variou, aí hai uns obxectivos concretos en cada sector que no fundamental, como obxectivos, non teñen variación, e hai máis de 400 medidas concretas para a aplicación desses obxectivos que, no fundamental, fora de que haxa que actualizar moitas cousas, porque pasaron 20 anos sin que se actuase, fai falta cumprir isto e facelo con prazos, e facelo avaliando cada unha das medidas, cada un dos obxectivos en cada un dos sectores, para que isto sexa realidade. Nós, modestamente, queremos galego, a Mesa de Programación Lingüística, podemos tentar contribuir e axudar no que for preciso. Para iso estamos tamén, pero ten que haber unha vontade de cumprimento do que xa está acordado, non? Non hai ningunha entidade con certo criterio que se manifestase a favor do decreto de plurilingüismo, non? As consecuencias están á vista. Segundo o IGE, hai casi un 24% de menores de 15 anos, que é a poboación en idade de escolarización obrigatoria, que di que non é capaz de falar galego. O propio decreto di que hai que avaliar eses resultados e facer modificacións en función deses resultados. O que fai falta é facelo e pôr en marcha
as medidas que estaban no plan e aquelas tamén sobre as que hai acordo e hai unanimidade. Non? En principio, todo o mundo mantén, e estes días tamén se escoita, a unanimidade alrededor disso, pois apliquémolo, non? Porque máis é urxente facelo. Se efectivamente se quere reverter a situación da lingua galega e será obriga da nova Consellería de Lingua e obriga a Xunta de Galiza naquilo no que ten competencia directa. Non? A iniciativa Xabarín aprobouse por unanimidade no Parlamento Galego. Houbo algún avance moi tímido, houbo, máis o contido en sentido amplo desa iniciativa non se concretou, non hai ningún avance. Canta programación infantil e juvenil hai para os nenos e nenas? Que porcentaxe representan da oferta? Pois non chega a 1%. Iso é unha oferta realmente de calidade, ampla, que abranga todos os gustos que pode haber para o público infantil e juvenil galego. 1% de toda a oferta que teñen en calquera formato? Pois, evidentemente non. E por iso está na man do goberno galego solucionarlo. Nós, a parte social, podemos reclamarlo, pero ten que haber alguén que se comprometa e que o faga. Que potenciar o galego, defender o galego e normalizar o galego tamén axuda ao propio desenvolvemento do país, non? Porque isto en moitas ocasións depende de directivas europeas, de regulamentos europeos que establecen cláusulas ou requisitos lingüísticos onde o galego está automáticamente excluído porque non é lingua oficial da Unión Europea e ao mesmo tempo o galego non é lingua oficial do Estado español. É oficial ou cooficial, máis ben, nunha parte do territorio do Estado español, pero non é a lingua oficial do Estado. Non? Falar e desviar a cuestión a un problema de a ver se vai gastar, que era un pouco máis o que dicía outro secretario de Política Lingüística, de lingua agora, que a ver se vai gastar máis a Unión Europea en galego que a propia Xunta, xa é indicativo de moitas cousas, non? Porque é absurdo. Sin oferta de galego, sin presenza de galego e sen termos galego en todos os ámbitos, non hai posibilidade de uso. E ese é un dos grandes problemas que ten a nosa lingua. Un é o ensino e outro é a ausencia de oferta, a posibilidade de vivir completamente con toda a plenitude en galego, en Galiza. Non? Esas serían as grandes liñas do que se debería facer en relación á lingua galega.